como están estes grumetes? Moi ben. Moi ben. A la orden, mi capitán. Preparados para riar. Recordamos, este domingo estreas en Televisión de Galicia un novo reality Pesca Total. 6 concursantes loitarán por acadar un premio de 7.500 euros e entendo que vai nos valorar este o patrón e o que dis que vale que non, non? Efectivamente, a parte é moi fácil porque decanta a medida o mar ponte no teu sitio e vese quen ten atitudes e quen non. Eso é así, o mar é así. O mar é o mar. O mar é o mar e a terra é a terra, verdad? Sauro, contanos un pouco máis de Pesca Total. Sempre van no mesmo barco, supoño que será o teu. Sí, afirmativo. Van no Playa de Sanxenxo, que é o barco meu, coa tripulación, que componse de 3 máis e eu tamén como patrón. Sí, Breco, tamén dicides breco, non? Aí está. Claro, ti enrolaste nun barco que se chama Praia de Sanxenxo, en principio parece que vas a ir pasalo moi ben, pero collevos temporal algún día, non? Sí, collenos temporal, porque de feito, cando se nos dixo de facelo, tiña que ser nada guionizado, preparado, salir un día real de pesca e salir a mar aberto, como vedes, sube e baixa, as cámaras nunca expoñen, non se nota o real e o forte que é. Xa, é que non, aquí o mar é bravo, E hai que limpiar o barco. E ten que quedar como unha patena, senón despedido pa terra. Eu non hai cousa que máis xode que un barco sucio. Pero os 6 participantes que están, o sea, vai habendo eliminacións ou... Correcto, sí, vai habendo eliminacións a medida que van pasando os días. E, bueno, pois, nada, bastante sinxelo porque o mar aí decanta fácil quen vai por diante, quen vai por detrás. Xa vai pola borda, claro. Bueno, pola borda hubo que agarralo, senón algún igual caía, é verdade. Caía, pero é mellor polo mareo, non? Porque hai xente que non aguanta nada. Non había dramina, tampouco. Bueno, xa dixen antes que cada corpo reacciona diferente. De feito, vai vos a sorprender moitísimo, e hai un tópico que é que, bueno, co mar que duro, que as mulleres que fan as cousas moi ben e que no mar é máis difícil, pois hai que velo e vades a comprobar que non. Eu dame que non. Perdona. No. E que pruebas teñen que facer? Bueno, vamos a ver. Primeiro temos unhas probas que están aquí, lóxicamente, que son unhas pequenas de actitudes de equilibrio, e despois un nudos básicos, que eso tamén, pois, bueno, é algo que facemos na escola cando vamos alá. Cando queirades empezamos. Pois ben, comezamos xa a exponer estes grumetes. Moi ben, este é moi sinxelo. Unhas pequena prova de equilibrio para que cando entres non caer, entonces, pois vamos a empezar por aquí, consta de estar 6 segundos encima deste trebello e, como non, empeza a dama. Moi ben. Iso o trebello Vale. é unha creba, pero claro, hai que ver mostrar equilibrio para andar no barco, que hai que estar traballando. Hai que ter. Estamos? Un momentiño, collo vamos alá. o cronógrafo. Moi ben, cando queiras. Moi ben. Bueno, Eva, bastante ben, non? Bastante ben. Son de mar, moi ben. Eu son... Bueno, é de bar ou de sair Prova polas superada, noites. Parece que... Prova superada. Son de mar. Aí está, no, Eva, Vale. Prova fantástico. superada. A ver ahora o panadeiro. Panadeiro. Ou eu. Adiante. Espera, déixame ver isto como vai. Aí está. Epa. Pois nada, xa temos en esta prova gañadora. Gañadora, sí. Eva Iglesias. Eva Iglesias, moi ben. Aguantou 10 segundos, moi ben. Aquí vamos a poñer un pouquiño menos, porque unha prova un pouco máis rigurosa. Que hai que facer aquí? Equilibrio. Esta consta de 5 segundos. Por do revés. Non, vamos a deixar así. Vamos a deixar así, que non hai que mancarse. Bueno, do revés. Pero que? Cunha perna? Bueno, podes facer cunha perna ou con dúas. Non, mellor así, non hai que mancarse. Vale. Pois nadiña, Eva, cando queiras, empezamos. Unha perna. Unha perna só. Hai unha perna. Claro. Para. Volve a empezar, espera. Espera, corta. Corta, Está cortado. Non, está cortado. Volve para atrás. Non, aí xa damos aí para diante, Pero por que sumamos cunha os perna? segundos. Por que cunha Bueno, perna? porque Porque con así dúas é aprova. bastante fácil. Aí vai. Non píselo... Bueno, eso estamos ben. Hai xornada de vento, Bueno, Alright. houve que cortar Xa é os temporal, 4 segundos, Hai Temporal. alerta laranxa. Temporal. Moi ben. Bueno, Aí 4 vine- segundos. Vine eu aí máis... Bueno, non Pois se ti vas pode gañar flipar. sempre. Ti vas flipar. Cando esteas preparado, Bueno, por favor, podo tocar, como é? sí, hai que primeiro hai que É comprobar o blando, medio. Marco. Vale, está ben. Eu, sí. Vamos? Vale. Sí. Está listo? Pois veña. Veña, vai. Aí está, ahora, xa quedei. Ves, aí está. Canto tempo temos de Teno programa? dominado, xa superaches a Listo. outra concursante. Bueno, isto é un Ahora, 10. non ves? Sí, señor. Sí, Sí, señor. señor.
Aguantou 13 segundos, moi ben, xa temos gañador. Bueno, de momento Un temos un aplauso. empate. De momento temos un empate. Temos un empate. E hai que desempatar con exame de nós, importantísimos para ir navegar. Evidentemente. Nós, pero espera, que estamos facendo nós Que nós? a xeración nós. Collo Vamos a cabo, ver. anda, collo cabo e... Temos por aquí dous... Isto que é? Isto é un cabo. Este é un cabo. Un cabo. E isto de aquí é o chicote. Moi Que a ben. nadie- Sí, señor. Que a nadie se lle ocurra chamarlle Cabo, corda. non nos gusta eso aos patróns. Bueno, vamos a facer dous nudos básicos, pero temos un cabo para cada un, non agarrado mesmo. vale. Sí, para que non haya esas Pero loitas. ti de tirarnos calé, non? Sí, E nós sí. xa o facemos. Vamos alá, permíteme un tiño, Eva. Ah, Bueno, vamos a facer un nudo... A mellor, vamos facer un pouco do noble arte da cabullería, a mellor, non? Correcto, esa é a palabra miscelánea marinera, pero bueno, neste caso, con este cabo, vamos a facer un as de guía, un nudo simple e bastante famoso. É moi famoso. É un no que faz así. Mira, fíjate, faz así. Este E vai este por xa aquí. xoga con ventaxa. Este vai por aquí. Ven pa aquí, baixa pa aquí. Moi ben. Ah, pero xa lle fixo aí a seguía, non? Espera que collín mal. Bueno, algo parecido. Collín. Estuvo practicando, Non o non que eu fago desto. Bueno, que pois faz, aí... Cando faz? Que Entón- amarra la jamela ali en Na terral. construcción é o que se usa. Bueno, vale para moitas cousas. Despois vamos facer un nudo que tamén o podemos utilizar na casa, que a veces mándanos a nosas donas, amárrame iso aí, pero non cun cordón do zapato. Vamos a la Eva. Eu tamén lle dixo amárrame, pero É nadie me así de amarra. simple, mira. Espera, Ven por aquí a culebra, baixa por aquí, sí. Conta yo do lago. por aquí. Sí, xa o teño, Ese é o... Xa non vamos cronometrar porque xa vexo a habilidade do Ese noso que é o as de guía. concursante. As de Este guía, é de guía. Entón, a prova sería unha seguía, non? Pero Unha a Eva seguía, poñémoslle tempo. Poñémoslle tempo, compañeiros, creo que un Culebra minuto. por Vamos aquí. mal, vamos. Culebra. Vamos mal. Permíteme. Unha vez máis hai que explicar. Tempo. Atrás. Pa diante, pa atrás. Moi ben. Ese é bonito, eh? Vamos alá, vamos a desmarrar. Non me coche. No, mira, pa facer ese que queres facer ti. Non quero facer, Está práctico, está práctico. Non quero facer. Querelle facer caso, É patrón, un nudo que compañeiro. nunca quero se lle facer. debe de enseñar a nadie. Ese nudo, Efectivamente. Claro. ese non é bo nudo, ese eu, No, pero eu é quitaría o posible. da miscelánea marinera. Totalmente. Facemos o remolque. Vai, vou. Tacatrí. Aí vai. Por aquí. Bueno, non vamos ver. Pois mira, fora. Acabou. Xa temos gañador en este, pero ahora vamos facer outro. Vamos facer outro. Calo. A ver, que non O tirar o risón. tirar o riso. No, iso hai que ter cuidado que nos podemos mancar Digo con que este me gusta sempre. o que No barco enganchan- isto témolo cuberto, Aquí como estamos improvisando, témolo Sí, desta maneira. sí. Vamos a facer outro no, e vai ser unha cousiña rápida. De acordo, permíteme a O pulso. No. Ben, vamos a facer un ballestrín. Un ballestrín. Vale? Cousiña moi simple, que nos vale se a dona ou o marido manda amárrame ese colchón, pois isto tamén nos vale para a casa. Este é un as de guía. Bueno, vamos alá. Entón, Que? vamos a empezar por Eva, eu vouche poñer a muñeca, E que queres? facelo. Parece simple, pero non é tanto, No, non é tanto. Este sempre teño dúbidas como é. Ai, se non practicaxe o suficiente. Bueno, Marcos vai aí, Sempre que vou, sempre vou ao revés. Ai. Vamos a volver a practicar. Vamos mal, no? Vamos Bueno, un mal. desastre. Quen Vamos. contaba Así, Eva e Marcos No. non son quen Bueno. de enrolarse no Praia de Sanxenxo. Importante, Está este mal, domingo está mal. pola É noite ao en revés. Televisión de Galicia podedes ver Pesca Total, ese novo reality. Aí veredes as auros, os 6 aspirantes que loitan por 7.500 euros e presentado pola grandísima e enorme presentadora e compañeira Lucía Regueiro. Vos los dous non ides. Por qué? Por qué? Porque Non pasache a pasaron prova as dos nós. probas, non atendeste, digo, Pasache patrón. ti unha. Nos, pero nos non- non pasamos. No. Ai, moi ben. Pasa. Ahora marrote. Ben, Sauro, un placer, Oye, muchísimas pois nada, gracias, a vos. Sauro. Estaremos o domingo Gracias, pendientes de vos. Estamos pendientes, Placer. a ver Moitas que tal- a ver gracias. que tal o fastí, Bueno, eu vamos a ver. penso que xa teño a prova, non me queda outro remedio que aprobala. Sí, señor. Veña, boas tardes. No, pero vos... Continuamos aquí. No, tranquilo, Bueno, si sabes que tranquilo, sigo que ainda non é a Empresa, madeira. Sauro, Paris. bueno. No, podes quedar, Sauro, porque imos escoitar a